O Boiro impuxose con claridade ao Noia nun amistoso con carácter solidario. O equipo de José Tizón venceu por 0-3 nun encontro no que os locais plantaron cara na primeira metade, pero no que o Boiro acabou facendo valer a súa maior categoría tras o descanso. O fútbol foi o protagonista, pero tamén a solidariedade. O Estadio Municipal Julio Mato Matito acolleu este encontro entre Noia e Boiro a beneficio de Barbantea, coa recadación das entradas destinada íntegramente á asociación. Sobre o céspede, o Noia saiu intenso e presionando arriba. Os locais conseguiron incomodar a un Boiro que non atopou facilidades durante a primeira metade. Tras o descanso, con todo, os de José Tizón deron un paso adiante. Cambón, a pase de Yossi, abriu o marcador. Pouco despois chegou o segundo, obra de Pablo Parada, cun espectacular disparo desde 3/4 de campo que acabou na escuadra. Landeira, tras aproveitar un segundo remate dentro da área, puxo o definitivo 0-3. O Boiro chegou a marcar 2 goles máis, pero os tantos de Insua e Peque foron anulados. Vitoria clara do Boiro nun partido no que o resultado foi o de menos. O equipo de Barreña continúa coa súa preparación de pretempada e xa ten a vista posta na Copa da Federación.